Sometemos a votación o punto número 7, se non hai máis intervencións, que creo que non. Votos en contra da proposta de Marea Pontevedra. Cantos somos? 11. Abstencións. 3. Votos a favor. 10. Queda rexeitada por maioría. É igual, se arrastra. 6, 7, 8, 9, sí, 9. Ben, pasamos ao punto número 8, ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal de Misto Ciudadanos relativa á atención de mulleres con endometriose e divulgación desta enfermidade no Concello de Pontevedra. Se considera o asunto de urxencia por parte de todos os grupos e, polo tanto, ten a palabra a señora Rey Martínez. Gracias. El pasado 12 de julio nos llegó a través de los servicios de Secretaría una propuesta de moción por parte de la Asociación Querendo Mulleres con Endometriose y desde Ciudadanos queremos mostrar nuestro apoyo a dicha asociación y a su propuesta y pedimos al resto de los grupos que se sumen. La endometriosis es una enfermedad inflamatoria progresiva que puede afectar a cualquier parte del cuerpo de la mujer. Es decir, es una enfermedad únicamente con nombre de mujer. Según diversos estudios, afecta al 10% de las mujeres en edad fértil y si esto se confirma, habría más de 60.000 mujeres afectadas por esta enfermedad, de las cuales un 15% tiene formas severas de dolor, lo que supone alrededor de unas 9.000 mujeres. Esta enfermedad, además de resultar incapacitante para la mujer que la padece, implica en muchos casos un grave problema de infertilidad. Nos enfrentamos a dos problemas fundamentales: el desconocimiento de la dolencia y de sus síntomas por parte de las mujeres y la poca atención que hasta el momento el sistema sanitario prestó a los síntomas de la endometriosis, asociando falsamente la regla con el dolor y normalizando este síntoma principal a la dolencia. Por eso, y siguiendo las indicaciones de la Asociación Querendo, en nuestra propuesta de acuerdo instamos para que el Concello de Pontevedra escriba al Sergas y a las estructuras organizativas de xestión integrada, el EOXI, a establecer jornadas de formación para el personal sanitario que atiende los distintos servicios, consultas específicas de endometriosis y crear una unidad multidisciplinar para mejorar la atención en los casos más graves. Asimismo, que el Concello de Pontevedra inste a la Consellería de Sanidad a dar cumplimiento de la moción que todos los grupos políticos aprobaron por unanimidad el pasado 22 de abril del año 2015 y que recogía en gran medida las demandas de las mujeres afectadas por esta dolencia. Facilitar también a las mujeres con endometriosis un mejor acceso a los tratamientos de fertilidad en los hospitales públicos. Y que el Concello de Pontevedra inste al Ministerio de Sanidad a convocar un consejo interterritorial en el que se aborde este tema e incluir una cartera de mediación de financiación de la totalidad de los medicamentos. A mayores, que el Concello de Pontevedra se comprometa a solicitar a los institutos de investigación públicos gallegos el desarrollo de proyectos de investigación de esta enfermedad y que se comprometa a impulsar una campaña informativa para niñas entre 12 y 18 años en los centros educativos. Moitas grazas, señora Rey. Algunha intervención? Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Bo día, moitas gracias, señor alcalde. Non temos ningunha dúbida co voto positivo a esta moción solicitada pola Asociación Querendo de Mulleres con Endometriose e que trae a pleno Ciudadanos. Todos debemos ter o compromiso de axudar en todo o posible, cada un dentro do que poida, as persoas que teñen doenzas crónicas, non só a endometriose, senón tamén as enfermidades inflamatorias intestinais, diabetes, ELA, asma e un largo etcétera. O Grupo Municipal do Partido Popular apoia todas as iniciativas que servan para mellorar a atención aos pacientes que padezan estas doenzas. Eu, personalmente, estou moi sensibilizada co tema, particularmente da endometriose, porque sufro esta doenza dende hai máis de 20 anos, e son dese 15% que sufre formas severas da enfermidade. Polo tanto, sei perfectamente do que falan as mulleres da Asociación Querendo. Suscribimos punto por punto todo o que a asociación cita na exposición de motivos e, por suposto, todo o que se solicita no apartado de acordos. Do primeiro ao último punto, pero, repito, non só coa endometriose, que é o caso que hoxe nos ocupa, senón tamén coas demais. Polo tanto, o noso voto é favorable.
Moitas grazas, señora Teso. Algúnha outra intervención? Se non hai intervención, sométese o asunto a votación. Votos en contra da proposta? Ningún. Abstención? Ninguna. Votos a favor? Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes na sala. Punto número 9. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para a creación dun parque canino en Pontevedra. Señor secretario, ten a palabra. Gracias, señor presidente. A Comisión de Ordenación do Territorio, Urbanismo e Medio Ambiente, en sesión que tuvo lugar o 8 de maio de 2018, acordou dictaminar por maioría de 8 votos a favor e unha abstención de xeito favorable a moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á creación dun parque canino en Pontevedra. Grazas, señor secretario. Señor Martín González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bien, traemos por segunda vez esta moción al Pleno. En la primera propusimos una ubicación, pero no salió adelante. Y en esta dejamos que sea el equipo de gobierno quien decida la mejor ubicación para un parque canino. Seré muy breve porque ya fue explicada la moción en Pleno, pero decir la importancia que para nosotros tiene, pues Pontevedra es la ciudad de Galicia con más perros por habitante. Censados hay actualmente unos 12.000 perros. Y en cuanto a los beneficios de un parque canino, pues debido a la legislación aplicable, los perros no pueden ir sin correa por las ciudades. Entonces, disponer de un espacio que esté controlado y los dueños tengan la seguridad de cumplir la normativa y que no suceda nada, pues un espacio como es un parque canino se ve del todo necesario. Seguridad, como digo, para los ciudadanos y seguridad también para los propios perros, pues habitúan a socializar en este recinto. En cuanto a su construcción, no es una infraestructura que se puede decir excesivamente cara. Se barajan cifras en torno a 18.000, 20.000 euros ya dependiendo de la calidad que se le quiera otorgar al parque. Y en cuanto a los colectivos de Pontevedra, nos hemos reunido en diferentes reuniones con colectivos de perros, Parque Digno para Perros, Asociación Palleiros, y todos se han mostrado favorables a la construcción de este parque canino. E incluso ya es una vieja demanda de hace varios años. Los propios pontevedreses fueron consultados en sendas encuestas de 2 medios de comunicación local y arroja cifras cercanas al 70% las personas de Pontevedra que ven favorable su construcción. Pontevedra entendemos que lo merece. Pontevedra tiene espacios para albergar no solo uno, sino en el futuro alguno más, que dé respuesta a las necesidades que existen, y acercarnos a otros ayuntamientos limítrofes y gallegos como Redondela, Ogrove, Arcade, Sotomayor, Villa García, que ya disponen de este tipo de recintos para perros. Por eso proponemos de nuevo aquí al Pleno que la creación de una zona de esparcimiento canino y que la ubicación sea la que consideremos adecuada el Gobierno local. Por supuesto, para que no suceda lo que pasó con el actual parque canino, que no sé si está en desuso ya, de la Junquera, pues que se dote regularmente de un mantenimiento adecuado y se mantenga en las mejores condiciones. Agradecemos al resto de grupos la valoración positiva que han tenido en relación a la moción y esperamos que salga adelante. Muchísimas gracias. Gracias, señor Martín. Señora Moreira, ten a palabra. No. Moitas grazas, brevemente. Nos imos absternos. Pensamos que o tratamento aos animais deste concello non é o que aquí ven refletido. Por mor disto imos absternos. Moitas grazas. Grazas, señora Moreira. Señora Castro Rei, ten a palabra. Sí, bo día. Bueno, eu non quero sacarlle mérito o traballo do compañeiro Martín, pero esta idea moi pioneira non é, porque a fai 10 anos, no ano 2010,
a nosa concelleira Celia Alonso inaugurou o primeiro parque canino non só da provincia, senón de esta cidade. Para que sepa un pouco máis deste parque, informolle que está na Xunqueira de Alba. Se quere ir facer allí un reportaxe das súas que fai, pois recoméndolle que poña unhas botas de auga, porque o estado no que se atopa é de vergoña. Levanos abandoado, as choivas de todos estes anos anegaron gran parte da súa superficie, que agora é lodo e fango, a erva medrou tanto que alcanza a categoría casi de selva, as instalacións que en su día tiña como para ser un obxeto dun lugar confortable, tanto para as cans, as cadelas e os seus donos e donas, están abandonadas, rotas, as fontes, papeleiras e bancos desapareceron e únicamente existe un recuncho sucio e de cemento onde se poden sentar os donos e as donas dos cans mentras estes corren e viven unha aventura xa que a erva alcanza o metro da altura. Por iso, nos os socialistas, aínda que compartimos o obxecto da moción no sentido da necesidade de que Pontevedra teña un parque doado para os cans e as cadelas, entendemos que sería moito máis práctico, tanto a nivel económico como a nivel ejecutivo, facer unha rehabilitación e axeitar ese parque e acondicionalo para que poda ser o primeiro parque canino que xa inaugurouse no ano 2010. Por outra banda, tamén somos conscientes de que aumentou o número de cans e cadelas nestes 8 anos, entonces tampouco nos oporíamos a la posibilidade de que se poda crear nunha zona máis alonxada desta, da cidade, outro parque a maiores. Non nos gusta, por outra banda, a redacción desta moción, xa que plantea un pouco a figura dos cans como animales perigosos que teñen que ter un espacio aparte. Os cans e as cadelas son animais de compañía. O noso parecer nunca van a supoñer un peligro, ni tampouco son os culpables da suciedade das rúas, senón, en todo caso, serían uns poucos donos irresponsables que non se comportan con as mínimas normas de civismo. En conclusión, imos apoiar esta moción porque entendemos que un parque a maiores non estaría de máis, pero creemos que é máis prioritario, como repito, adecuar o xa existente no parque da Xunqueira de Alba. Moitas grazas, señora xa sei, Castro Rei. A señora Comesaña Hermida ten a palabra. Hola, bons días. Gracias, señor alcalde. Vamos a ver, co tema este do parque, como todos sabemos, está na Xunqueira do Alba, temos ali un parque desde fai moitos anos, está limpio, por moito que digan agora que está cheo de erva, está limpio para poder usar. Vai ali quen queira, o que pasa é que non podemos obligar a nadie que vai ali se non quere, pero o parque, temos o parque aí feito para disfrutar quen queira del. De todas maneiras, estamos agora preparando o novo programa das próximas eleccións, como supoño que ustedes tamén, entonces o que lle digo é que, bueno, se hai que facer novos instalacións e novas cousas, pois integraremos no novo programa. E tamén me gustaría facerlle un recordatorio aos señores do PP que me gustaría que foran así de sensibles para a cuestión dos touros. Tamén unha cousiña que me gustaría moito que a normearan. Gracias. Señor Martín González, ten a palabra. Sí, moi brevemente, gracias, alcalde. Señora Crasto, agradecemos el apoyo que su grupo da a la moción. En ningún caso quisimos ser pioneros de nada. Simplemente creemos que Pontevedra necesita esta infraestructura. La que hay, usted lo ha descrito perfectamente, a pesar de que la señora Comesaña ve un hotel de 5 estrellas en la Xunqueira de Alba. Pero en ningún caso, ya le digo, le quitamos mérito a la iniciativa anteriormente llevada por el Partido Socialista. Y, lo dicho, agradecemos también al resto de grupos el apoyo. Y, señora Pilar Comesaña, no tiene nada que ver un parque canino con lo que usted dice de los toros. No le vemos ningún tipo de relación. Pero bueno. Muchas gracias, señor alcalde. Grazas, señor Martín. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da proposta. Ningún. Abstencións. Ninguna. Votos a favor. Hai dúas abstencións. Votos a favor. Apróbase por maioría dos concelleiros e concelleiras presentes. Punto número 10. Ratificación da súa inclusión por urxencia. Aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal do PSDG en relación
a necesidade de habilitar un refuxio de animais no noso concello. Señor secretario, non ten que decir nada. Se considera aprobado por unanimidade, ou Jesús, se considera de urxencia a cuestión e, polo tanto, ten a palabra a señora Castro. Vai. Bueno, con esta moción o que pretendemos os socialistas é rescatar un proxecto presentado tamén pola compañeira Celia Alonso no ano 2009 e que despois, co cambio de goberno, foi agochado nun caixón. Este proxecto era pionero, tratábase dun edificio integrado na paisaxe, apostaba pola sostenibilidade e o medio ambiente. Era a beira do antigo vertedeiro do Rapadiño e cunha superficie de 1.672 metros cuadrados. Dende hai anos, a protectora de animais e os palleiros fai unha enorme labor na nosa cidade, labor que suple a ausente xestión municipal. Pero a falta de campañas de concienciación sobre abandono, sobre a esterilización, entre outras, fan que a menudo esta entidade atópese saturada. Recentemente anunciou na prensa a imposibilidade de acoller máis cans por falta de espazo e por superar a súa capacidade no refuxio que é de 150 cans. A situación é moito máis preocupante cando falamos de gatos. As asociacións que se encargan de protexelos atópanse desamparadas e con falta de apoio institucional total. Nin contan cun espacio propio e ten que ser particulares os que os acollan os gatos abandonados, os que controlan as colonias urbanas tan necesarias, por outra banda, e os que tamén se encargan de a súa esterilización ao seu propio coste. Nas últimas 2 semanas, para que vexades a modo de exemplo, levan recollidos máis de 20 gatos. Xa non falo de outros animais, como poden ser cabalos, tartarugas, hurones, coellos, que se atopan abandonados en diferentes zonas da cidade. Só hai que ir a Figueirido para ver cantas tartarugas hai ali, sendo un perigo para a fauna e para a flora autóctona. Por iso decidimos rescatar este proxecto, que nos acercará a ser unha cidade máis amiga e respetuosa cos animais e que complementará o xa existente, xa que terá a protectora xa existente, xa que terá tamén capacidade para outros 150 cans, por tanto xa serían 300, instalacións para acollida e esterilización de gatos, recollida de outros animais e instalacións para gando, vacuno e cabalos. A maiores, o edificio consta dunha zona administrativa, unha aula medioambiental, unha zona veterinaria con quirófano, un área de adopción, unha zona para animais en cuarentena e unha zona de animais exóticos, estando, penso, que a altura dos máis modernos refuxios da Unión Europea. Por iso, nesta moción, o que propoñemos é dar as instruccións oportunas para recuperar o proxecto dun novo refuxio animal adaptado á legislación que dé a solución aos problemas que neste sentido padecemos actualmente no noso concello e negociar coa Deputación de Pontevedra a sinatura dun convenio para facer fronte á súa execución. Grazas, señora Castro Rey. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Perdón, señor Rei Núñez ten a palabra. Ben. O compromiso animalista de Marea Pontevedra está fora de toda a dúbida. Trouxemos a este pleno a necesidade de garantir un mellor tratamento e control das colonias felinas, o compromiso coa fin dos espectáculos tauromáquicos ou a proposta de dotarnos dunha ordenanza de protección animal que, por certo, foi aprobada por unanimidade hai máis dun ano e da que pouco máis se soubo desde aquela. O que se pide nesta moción, en cambio, ofrece motivos para a preocupación. Faise unha defensa acérrima dun proxecto que, en realidade, tiña moito de inviable e así se viu. A redacción do proxecto adxudicouse en novembro de 2009 por 34.684 euros, os que houbo que engadir o custo dun estudo xeotécnico realizado, como logo se viu, con poucas garantías. A finais de 2010 adxudicouse a construción a unha UTE por 913.000 euros. Era no tempo do Bipartito Pontevedrés que iniciou unha obra pensada para 150 cans e con espazo para vacas, cabalos e mesmo animais exóticos, como aquí se dixo. A construción, porén, acabou nun gran fiasco. Asentábase sobre o antigo vertedeiro do Rapadiño e o estudo xeotécnico non debía ser moi bo porque os alicerces se afundían e con eles máis de 100.000 euros en cemento e ferros que finalmente houbo que enterrar. Por tanto, en proxecto, estudo e inicio da obra para poder estar non lonxe dos 200.000 euros de momento tirados ou enterrados ali. Nós creemos que o que compre é mellorarmos o que temos na canceira actual, pero retomar un proxecto tan deficiente e custoso como este do Bipartito Pontevedrés non nos parece
unha grande idea. Estamos falando de que un novo proxecto, un novo estudo e unha nova obra pasará amplamente do 1.000.000 de euros, unha cifra pouco sensata e mesmo moralmente discutible. Ou non é discutible que un concello invista esa cantidade nun refuxio de animais cando non ten un albergue municipal para persoas sen teito. Aquí, con só 32 prazas, todas de institucións benéficas, únicamente temos capacidade para acoller no albergue de Cáritas, que recibe unha subvención do Concello de 29.000 euros, en Monteporreiro, e no albergue de Calor e Café, que recibe unha subvención de 20.000 euros, únicamente a 32 persoas, cando noutros concellos teñen albergues municipais e capacidade para acoller a moitos máis. Quizáis aquí o que haxa que facer é mellorar sensatamente a política de refuxio de animais, mellorando o que temos na canceira e mellorar moito máis e ata onde o merece a dignidade das persoas que se traduce nunha política de albergues máis ambiciosa. Moitas grazas, señor Rei Núñez. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Anunciamos que imos votar a favor desta moción, pero non sin facer antes algunha reflexión. Parece que teñen mala memoria os nosos compañeiros de corporación do PSOE. Dona Celia Alonso foi concelleira de Medio Ambiente no mandato do bipartito BNG-PSOE de 2007 a 2011. Pero vostedes volveron a ser socios de goberno do BNG de 2011 a 2015. Entendo que non queira lembrarse, porque non foi un mandato de moito éxito para vostedes, señores do PSOE, pero que estaban aí, e entón eu pregúntome, e supoño que moitos dos que estamos aquí tamén, por que permitiron que ese proxecto non fora arriba? Por que permitiron vostedes como socios do goberno que non se executara? Non foi o único que desvotaron, por certo. Voullo dicir eu, porque con tal de entrar no goberno fixeron de todo. Preferiron mirar cara a outro lado para sentarse entre sillóns. Si vostedes agora pensan que o proxecto da señora Alonso era bo, que quere dicir? Que pensaban antes que non o era? Ou si o era, pero... Foron vostedes e só vostedes os que lle permitiron aos seus socios de goberno que non se levara a cabo ese proxecto de ampliación do refuxio de animais, poñendo, entre outras excusas, que non era un bo momento, que si era moi caro, xa non é moi caro. Agora é mellor momento. Ou, como neste mandato xa non está nas bancadas do goberno, venlles mellor. Nós, tendo o Grupo Municipal do Partido Popular, sempre pensamos que era un bo proxecto, aínda que, efectivamente, un pouco caro. A mellor era excesivamente ambicioso en algunhas cousas e pódese facer un refuxio que non sexa tan caro. E nunca entendimos por que o desbotaron como moitos outros. O proxecto non só é bo, o proxecto de facer unha canceira ou ampliar a existente, sino que, ademais, é moi necesario. Coa nova Lei de Benestar Animal, que entrou en vigor en xaneiro deste ano, o Concello ten obrigas que cumprir e que non está cumprindo. Onde está a tan cacarexada Ordenanza de Benestar Animal da que o goberno do señor Lores sigue dilatando a súa confección, por exemplo? Por que hai tan pouco compromiso por parte dun goberno local ao que se lle enche a boca falando da defensa dos animais, bueno, e de moitas outras cousas, pero que se queda niso, en palabrería? E este refuxio é importante para empezar a comprometerse en serio co benestar animal, pero eu sería máis ambiciosa, señores, porque aínda hai moito que facer no eido dos animais. Bueno, a conclusión que se pode sacar hoxe da intervención da señora Castro é que ao mellor teria que volver dona Celia Alonso. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Rodríguez Teso. Señora comisaria Hermida, ten a palabra. Gracias de novo. Vamos a ver, temos unha canceira que está en unhas condicións extraordinarias para estar facendo o traballo que están facendo ali, non? Eu non entendo como o señor Tino alude a ela que está mal, incluso provocando o malestar das persoas que están colaborando na canceira, non? Vamos a ver, estamos con conversas e ademais con contacto coa Asociación Felina, das cales se fan cargo dos gatos desta cidade, nas asociacións que teñen e dos puntos que teñen de control de gatos, e, polo tanto, nos continuamente estamos con eles, nos están comunicando a situación con que están os animales. Non temos ningunha queixa de que estén en unhas condicións. Bueno, en algunhas dicen que hai persoas que libremente lle levan as comidas, que lle dan comida, é que eles están en desacordo con eso, pero iso é unha cousa que nós non podemos entrar no tema este, porque hai xente que voluntariamente van a calquer hora e lle deixan comida ali da que lle dá a gana, e, bueno, en fin, iso é un pouco complicado. De todas maneiras,
trataremos de mellorar as cousas máis pa diante e ímoslo pensar. Todo o que sea posible pola nosa parte, desde logo, lle poremos arreglo. Pero o que pasa que, bueno, tamén me gustaría que, con respecto á canceira, que sean un pouco máis serios, por favor. Gracias. Que non, eso non está previsto aí, polo tanto, aquí xa se mantiveron as forzas políticas que están aquí, defenderon a posición, que non pode vostede falar, o sinto moitísimo. Vale, perfecto. Veña, xa está recollido, venga. Señora Castro Rey, ten a palabra. Sí. O que quero aclarar, tanto o compañeiro de Marea como a compañeira do Partido Popular, é que nós o que falamos é da idea de recuperar a idea de Celia Alonso dun refuxio para animais. Este refuxio pode ser a idea inicial dela, o seu proxecto, ou pode ser un adaptado tanto á situación económica actual como á legislación actual, que por sorte mellorou moito dende o ano 2010. Por outro lado, decirle tamén á compañera do Partido Popular que sí que cambiou o goberno, seguimos sendo socios de goberno na seguinte legislatura, pero xa non era materia do PSOE o medio ambiente. Por outro lado, a compañeira Pilar Comesaña, quero dicirlle que nós non inventamos isto. A situación de palleiros está a salir constantemente na prensa. Os palleiros están saturados, levan anos dicindo que están saturados, nas épocas de verano moito peor, e durante este verán foron varias as noticias de prensa nas que salían eles dicindo que non poden albergar a máis perros e que non poden acoller máis. Se non os acollen eles, que pasa? Fanse cargo o Concello? Non. Isto é unha xestión que debería ser municipal, pero non o fai voluntarios ou fan asociacións. Por outro lado, xa do tema dos gatos xa é mellor nin falar, porque se me poño a falar do tema dos gatos llevou a sacar moitos colores. Nunca recibiu a ninguna asociación de gatos, únicamente recibiu fai unhas semanas ou fai un mes aproximadamente a difusión felina porque amenazou con cerrar as súas portas e non volver a coller a ningún gato. Se non os acolle, ela que se fai? Se eles non se fai cargo. E dende que o recibiu, que foi un mes, nunca, non hubo ni un paso adelante pola súa parte. Mandoulles presentar unha documentación e ata hoxe. Entón, recórdolle que dende hai 2 semanas levan recollidos 20 gatos, non teñen xa casas onde acollelos ni nada porque a xente está saturada e porque non pode costearse esa xente a súa esterilización, os coidados, e moitas veces tampouco é xente que está capacitada. E dende o Concello non se fai absolutamente nada. Nos entendemos que a idea do refuxio é unha boa idea, que tenemos que ter unha cidade amiga dos animais e que temos que dar pasos hacia adiante que en este momento non se están facendo. Moitas grazas, señora Castro Rey. Sometemos entón o asunto á votación. Votos en contra da proposta do Partido Socialista? Ningún. Abstencións? 2. Votos a favor? Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras. Perdón, maioría dos concelleiros e concelleiras presentes na sala. Pasamos ao punto seguinte. Punto número 11. Ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo de Marea Pontevedra relativa ás responsabilidades políticas polo atraso na posta en marcha da renda social municipal. Isto non está determinado tampouco, non? Se dá por reconocida a ausencia. E ten a palabra a señora Moreira Martínez. Moitas grazas. O pasado día 7 de setembro, ás 12:05, enviáronos a notificación electrónica coa convocatoria da Comisión de Benestar Social, onde figura na orde do día o estado de trámite da renda social municipal. Xusto cando Marea Pontevedra denunciaba en rolda de prensa a demora na tramitación da ordenanza e presentando responsabilidades políticas pola posta en marcha desta ordenanza. Compre lembrar que o Concello de Pontevedra ten máis de 17.000 persoas en situación de pobreza e como administración local, por lei, ten competencia propia para a atención ás persoas en risco de exclusión, por ser a entidade máis próxima ás veciñas. Marea Pontevedra
facéndose eco da situación de empobrecemento das familias deste concello, presenta a emenda da creación da renda social municipal aos orzamentos do ano 2017, no pleno celebrado 23 de decembro de 2016, emenda que foi aprobada. Posteriormente, no pleno celebrado en abril de 2017, aprobouse unha modificación de crédito que incluía unha partida de 400.000 euros para a súa posta en marcha. Continuamos no 2017. O Concello solicita o 25 de outubro á Xunta de Galicia o informe de duplicidades da renda social coa Risga, informes que foron remitidos polas Consellerías de Política Social, Facenda e Presidencia, respostando favorablemente o 13 de novembro de 2017. Aínda no ano 2017, o 12 de decembro, iníciase formalmente o procedemento de elaboración desta ordenanza. Sen tempo non era. E o 15 de decembro de 2017 apróbanse os orzamentos para o 2018 unha partida de 425.000 euros para a renda social. E agora entramos no 2018. O 3 de maio de 2018, na Comisión de Benestar Social, infórmanos que a ordenanza sería sometida a consideración no pleno do mes de xuño. Todos os membros desta corporación sabemos que non foi presentada esa ordenanza. A día de hoxe non foi a ningunha comisión e, consecuentemente, non figura na orden do día deste pleno. Lamentamos que, un ano e 9 meses despois do acordo político, non sexa efectiva esta prestación para a veciñanza de Pontevedra, que o precisa para facer fronte a necesidades básicas. Por todo isto, Marea Pontevedra, con responsabilidade coa cidadanía, propón ante este pleno a reprobación como concelleira de Benestar de Anxos Ribeiro pola mala xestión no exercicio das súas funcións como responsable dunha concellería tan importante como é a de Benestar Social. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, a verdade é que, tras o anuncio do Goberno de que a normativa reguladora da renda social vai a vir ao próximo pleno e que hai xa unha comisión informativa convocada onde se vai a discutir, a verdade que nos pensábamos que esta moción iba a ser retirada da orden do día. Pero, bueno, se hai que falar dela, pois se fala dela, non? A moción plantexa a reprobación da concelleira polo atraso en sacar adiante un asunto que en puridade non é competencia municipal. Por tanto, así a bote pronto, este podría ser un resumen da situación. Pretende reprobarse a unha concelleira porque o Goberno incumpriu un compromiso acadado nunha negociación bilateral para aprobar uns orzamentos. Home, nós podemos entender o malestar, pero de iso xa tería que terse dado conta o propoñente antes de negociar un orzamento por segunda vez. Porque unha vez poden engañarte, non? Pero dúas xa é contumacio. A política social deste goberno, a que é competencia deste goberno, merece unha reprobación xeral. Dende que é xestionada polo BNG, iniciouse un proceso de desmantelamento que agora xa chega a cotas alarmantes. E eu non vou aproveitar este momento para repetir argumentos que vimos repetindo os socialistas dende fai moito tempo sobre a situación caótica e catastrófica da política social deste concello. En realidade, o señor alcalde xa se deu conta desto e xa reprobou a súa propia política municipal cando decidiu cambiar o seu goberno motivado pola situación explosiva dos servizos sociais que amenazaban con reventar dada a mala xestión que se estaba levando a cabo deles. Porque, desde o noso punto de vista, o preocupante non é que o goberno non cumpra ou incumpra o compromiso acadado nunha negociación. O preocupante é que este goberno non é capaz ou non quere
xestionar as súas competencias propias en materia de servicios sociais. Iso é o preocupante. Para finalizar, se os propoñentes da moción teñen algunha cuestión pendente co Goberno, o marco de resolución debería ser o mesmo que o marco donde se negociou. Séntense vostedes na mesa redonda do despacho do señor González Carballo e aclárense entre vostedes. Pero non nos queiran incluir os demais nos seus problemas negociadores, porque isto é un problema de negociación entre dous grupos políticos. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. La renta social es un mecanismo de gran interés para ayudar a los que más lo necesitan. Ya hablaron aquí en numerosas ocasiones de la creación de la renta social como propuesta del Grupo Marea. Desde un principio les dije que tal como la quería hacer, era inviable hacerla en tiempo y en hora, pero no me hicieron caso. El BNG se reía una y otra vez de Marea, que aprobaba los presupuestos a cambio de dos promesas: renta social y transporte público. Pues hace unos meses el BNG hizo una modificación de crédito que le quitaba una partida presupuestaria muy importante al transporte público de Pontevedra, pero Marea seguía sumiso. Ya van para casi 2 años, quedan menos de 9 meses para que termine el mandato. Y claro, ahora llega la hora de distanciarse el BNG, al que apoyaron de forma, como dije antes, sumisa, a cambio de nada. ¿Qué va a pasar ahora? Declaraciones contra el BNG, ruedas de prensa diciendo que no son serios e incluso me atrevo a decir que no va a haber apoyo a los presupuestos del BNG este año. Tarde piaches, meu amigo. Pero lo que no me esperaba ahora es que la culpa de la ineptitud del Grupo Marea, la culpa de la absoluta incapacidad para sacar la renta social adelante, se la quieran echar a la concejala Ansus Ribeiro y piden su reprobación. Les explico. El Partido Popular de Pontevedra, que presido ahora, no está aquí para insultar ni reprobar a nadie. Haremos las críticas lógicas dentro del trabajo de oposición, pero el PP no ha venido a insultar ni a reprobar. Estoy en desacuerdo en casi todo políticamente con Ansus Ribeiro y con el BNG, pero no creo que eso signifique una reprobación. El Partido Popular se pone el insulto, no como otros. Y me gustaría recordar que fue el alcalde Lores el que permitió aquí que el pleno de este ayuntamiento nombrase persona non grata a Mariano Rajoy. No solo lo permitió y lo votó a favor con BNG, Marea y PSOE, sino que lo repite allá donde le escuchen. Recientemente recuerdo haber leído al alcalde diciendo que Mariano Rajoy es persona non grata y muy bien nombrada que está. El PP que dirijo no está a favor de insultar a nadie. Creo que Pontevedra no se merece un alcalde que insulte a sus ciudadanos. Y es por eso que anuncio que en mayo, cuando sea alcalde de Pontevedra, una de las primeras cosas que haré será retirar el nombramiento de persona non grata a Mariano Rajoy. El PP va a votar en contra de esta moción. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez. Señor Domínguez, señor Mosqueira Lourenzo ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Desde logo, dá a sensación de que os compañeiros de Marea últimamente están pouco afortunados. Están por ser suaves, por ser absolutamente suaves. Xa, primeiro na forma, creo que Tino Fernández xa o aclarou, meterse ca concelleira por unha tramitación xeral e por un acordo xeral cando, evidentemente, non é responsabilidade dela, pois non sei se se pode interpretar como desvío de atención, cobardía ou que se queira. Pero aquí hubo unhas persoas por parte deste grupo que negociaron con as persoas de Marea e vamos introducir o que se introduceu e demais. E, bueno, desvialo cara a outro lado non parece moi de recibo, para empezar. E, en segundo lugar, o descoñecemento da administración dá lugar a cousas moi particulares. Sacar adiante unha ordenanza, tuve a responsabilidade de sacar unhas cuantas, de impulsalas,
pois leva tempo, leva bastante tempo, porque facemos trámites, exposición previa, informes, contrainformes e demais. E moito máis se o que se quere facer é unha ordenanza conceptualmente imposible, porque vamos chamar renda social, pero non vai ser renda social, porque iso é imposible que a administración local o faga. É imposible. Ustedes meteronse nunha deriva nominalista de que en Pontevedra vai haber renda social para pasarlle polos fociños aos seus compañeiros no outro lado que gobernan, que non son capaces de sacar adiante a renda social e ustedes na oposición si van ser capaces. Bueno, pois chámame renda social. Pero que sepa a ciudadanía que se nestes momentos eses 425.000 euros non se están dispoñendo é porque ustedes non queren. Que quede claro, hai unha modificación da ordenanza de emerxencia social que permite concedelo. Ahora non, ten que ser a través dunha ordenanza, porque unha modificación moito máis breve, fixo, xa está aprobado, como ustedes saben. Está aprobada, non, pero que eses 400.000 euros non se poden dar por esa ordenanza, ten que ser pola outra. Claro, e a outra ten unha complexidade enorme. E, ustedes sábeno perfectamente, cando chegou, despois de 1000 modificacións, chegou a intervención dixo de renda nada, esta é unha subvención como a catedral. Co cual, pois estamos no que lles dixemos ao principio. Nos comprometemos a sacar adiante pola vía que legalmente fora posible. E nos buscamos a máis eficacia. Ustedes quixeron buscar a máis longa e a máis enrevesada. Ben, esa é a situación. Non hai nada máis. Iso que hai, nós cumplimos exquisitamente. E máis, intentamos dar eses cartos á xente que necesitaba darlos. Concedelos. Non, ten que ser pola outra ordenanza, pola outra vía, que ao final, coincidimos todos. Aquí calquera que sepa o ABC da administración local sabe que é unha cuestión de norma xeral, non de dereitos, non se pode facer. Podemos chamar como queiramos, e nós chamamos de renda social porque é o compromiso que temos. Ahora, non é a renda social tal como se concibe, é unha subvención como unha catedral. Hombre, sería moito máis. E nós estamos agardando que ahora en Madrid, por exemplo, que ustedes apoiaron a investidura do Partido Socialista no goberno, que poñan como compromiso e que modifican a legislación para que se poida facer. Eso non se fixo. Entón, queres a través dos concellos e demais. Nós mantemos o compromiso e, de feito, repito, xa nos gustaría, e de feito estuvemos aumentando de emerxencia social todos os anos que fixo falta, xa nos gustaría ter distribuídos os cartos. É absurdo terlos no orzamento e non podelos asignar. Ese é o problema. Entón, un problema desto, aquí, se ustedes coñecen un pouquiño esta casa, hubo varias tramitacións deste tipo que todas remataron mal. Todas remataron mal, verdad? E xa estaban moi escarmentados. Unha delas, por exemplo, foi de Bétris, os nosos técnicos, e nós defendíamos ir por unha vía, e resulta que naquele momento os dos grupos que estaban na oposición e outros técnicos que non eran os que levan urbanismo defenderon outra, se forzou ir por unha que ao final rematou mal. E ainda está agora coleando. As cousas limpiñas, claras. Na administración sempre pode haber complicacións por calquera cousa, porque un denuncia, porque outro renega, polo que sea. Non, sempre pode haberlo. Por lo tanto, as cousas limpiñas, claras, é o máis rápido posible dentro da lentitude que ten a tramitación da norma. Entón, é bastante desafortunado o que están facendo, pero, bueno, últimamente xa non están afeitos. A nós, ou a min, dá má sensación de que ustedes queren facer tan hiperbólica a súa diferenciación do goberno, tan hiperbólica que están pasando, estánse equivocando profundísimamente, pero ustedes mesmos, Pero, claro, chegar a dicir neste pleno, a ver se o alcalde vai de viaxe xa non volve, a ver se estrella co avión ou como sea, ou cousas dese calibre. Home, eso dixo Luis Rey neste pleno. Verdad? Cousas dese tipo, hombre, ou como era, a cadea perpetua, serían os ciudadanos que votaron. Engañáronse todos. Claro, a cadea perpetua do lorismo. Bueno, remato, logo non creo que isto de moito pa máis. Señor Domínguez, usar os plenos para ensayar os mítines está ben. É un pouco perverso, é inútil, pero está ben, para ensayar os mítines e demais. Eu creo que os debates, agora, está claro que, está claro que nos están facendo un favor. Se dan conta? Porque se van vir, ustedes, e me parece que outros grupos, aos plenos a facer debates políticos, é que o mandato acabouse.
Ben, pois acabouse. Non hai ningún problema. Interpretamos todos que cando veña aquí ven cada un a coller o seu argumentario político, racarraca, ven soltalo, e as consecuencias das votacións ou que tal, non ten maior tal. Bueno, iso é un favor que nos fan. Agradecémoslo, Ustedes mesmos sigan por aí, pero creo que se están equivocando. Pero, bueno, é a miña opinión, seguramente profundamente equivocada. Moitas grazas, señor Mosqueira Lorenzo. Algunha outra intervención ao respecto? Señora Moreira, ten a palabra. Moitas gracias. O acordo estaba feito, os cartos estaban orzamentados. O único que faltou foi vontade de executalo por parte da responsable de área, que era responsable neste todo momento de esa. A cidadanía é moi paciente. A reprobación é unha ferramenta que temos como representantes e a que non nos gusta chegar, pero sempre polos compromisos que adquirimos. A reprobación tamén é unha figura que o BNG está utilizando noutros concellos. Aos señores que nos tachan de haberlle aprobado os orzamentos, é unha cuestión de responsabilidade política para nós. Non podemos permitir paralizar uns orzamentos do Concello e, por iso, facilitamos a súa aprobación. E o PSOE, que nos dice eso, a vostedes os levan enganando 12 anos. A ordenanza está aprobada. Dice que xa está aprobada e vai a ir ao próximo pleno, señor Fernández. A ordenanza non está aprobada. O único que hai convocado a día hoxe é unha comisión de benestar. Interese das comisións que faltan a parte, xuntas, publicación. En todo caso, señores do Goberno, se queren aprender algo, esta renda está funcionando en Santiago, está funcionando na Coruña, está funcionando en Ames. Si pode facerse o tema da modificación da renda que pretendían facer non lles valeu porque a intervención non lles permitiu. Non foi retraso noso. E o retraso na renda se produce desde que o día 1 de xaneiro non se fai nada todo 2017 hasta que se inicia o proceso en decembro de 2017. Temos escoitado moito neste pleno. Unha vez escoitei que non lle chegábamos a suela dos zapatos aos que estaban aí enfrente. A min iso me doeu e penso que moito dos meus compañeiros tamén. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Algúnha outra intervención? Non hai máis intervención, sométese o asunto á votación. A ver, votos en contra da proposta de Marea Pontevedra. Aquí hai 11, 5, 7, 11, 6, 17. Abstencións, 4, votos a favor, 2, queda rexeitada por maioría. Punto número 12, ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal Mixto Ciudadano relativa á instalación de mini puntos limpios en barrios e parroquias. Hai informe da... Non hai informe, se declara o asunto de urxencia e ten a palabra a señora Rei Martínez. Gracias. Encontrarnos casi a diario con pilas gastadas, con bombillas, tonos de impresoras o baterías y no saber qué hacer con ellas es algo bastante habitual, y lo cierto es que hay pequeñas acciones económicas y sencillas que resuelven y no hace falta gastar grandes cantidades de dinero. La clave es gastar mejor y dar soluciones. Facilitar la recogida selectiva de pequeños residuos sólidos de uso doméstico a través de minipuntos limpios es una solución que ya ofrecen numerosas ciudades. Tener un punto limpio en el campiño está bien, pero se puede buscar la manera de implementar estos minipuntos que ocupan menos de 1 metro cuadrado. Es por ello que nuestra propuesta de acuerdo pedimos que el Ayuntamiento de Pontevedra fomente el reciclaje y la sostenibilidad con la instalación de minipuntos
limpios para la recogida de residuos sólidos de uso doméstico no aptos para contenedores tradicionales en la vía urbana y en las parroquias. Moitas grazas, señora Rei Martínez. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas gracias. Nos imos a apoiar esta proposta de instalación de minipuntos limpos en barrios e parroquias. A parte de concienciar as persoas en materia de reciclaxe de residuos, a súa colocación en lugares preto da veciñanza será máis favorable para o seu uso. Na casa temos moitas cousas que cando xa non nos valen non sabemos que facer con elas, como son pequenos residuos de aparellos eléctricos ou electrónicos, que poden conter sustancias moi contaminantes. En moitos casos, os residuos conteñen tamén materiais que poden ser recuperados e reciclados. Supoñendo isto un gran beneficio para o medio ambiente, nos apoiamos esta moción. Gracias, señora Moreira. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Moitas gracias. Non se me desconcertou co da señora Puentes. Pero despistoume, estaba pendente de empezar a falar. Nos entendemos a necesidade, evidentemente, que hai de tratamento destes residuos e de evitar que acaben, como acaban moitas veces, ciscados no medio do resto do lixo ou non sei se peor, pero tan mal como iso, en calquera descampado ou en calquera terreo que se atope por aí adiante a persona en cuestión. É certo que discrepamos do minipunto limpo porque, evidentemente, non vai ter unha recollida diaria, os tóner, as pilas e os diferentes instrumentos que se plantexan nesa moción, e o minipunto limpo pode acabar convertido en minipunto porco se se vai acumulando ali indefinidamente ese tipo de residuos. Realmente, nós, como solución, seríamos inicialmente a mellor máis partidarios de que, dado que se crean eses minipuntos limpos, terá que haber alguén que se movilice para recoller os residuos que ali están depositados, pois quen se movilice para recoller eses residuos pois se poda xa facer a mesma recollida, pois non sei, tratando ou chegando a un acordo, non sei se coa empresa de recollida de voluminosos ou con algún outro equipo que teña xa disposta a recollida de residuos nas parroquias. E sobre todo porque, digo nas parroquias porque no sitio no que máis dificultades hai, dado que o fundamental, o lóxico e o obxectivo ao que temos que chegar é que estes produtos sexan recollidos nas tendas nas que un vai comprar un tóner, teñen a obriga de recollerlle o tóner vello para tratalo. Cando un vai comprar pilas, o punto de recollida de pilas suele ser o sitio no que compra as pilas e hai sempre puntos para recoller esas pilas. É certo que nas zonas máis afastadas do centro da cidade pode supoñer un problema a distancia e que sexa isto máis complicado. En todo caso, esa concienciación terá que ser o punto fundamental. Insisto, como a solución de instalar máis puntos sin recollida diaria e, polo tanto, con ese perigo de que ao final podan acabar acumulando ali lixo durante tempo, non habemos demasiado, pero sí a necesidade de poder implementar ou mellorar medidas que podan favorecer a recollida deste tipo de residuos, nos o que imos facer é absternos ante esta moción. Grazas, señor Puentes. Señor Abal González, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bo día a todas e a todos. Eu simplemente facendo unha búsqueda en internet, o primeiro que atopo é minipuntoslimpios.com, que, curiosamente, os argumentos coinciden moito coa moción que presenta aquí o Grupo Ciudadanos. Vemos que vai progresando, por lo menos non foi en copia e pega, e agradecemos a súa elaboración. Ben, bromas aparte, falando máis en serio, nós vemos que vai na liña adecuada esta moción, vai na liña de que o Concello só está centrada na compostaxe, está esquecendo de todo o que hai alrededor da economía circular, está esquecendo de reciclar, está esquecendo de reutilizar, está esquecendo de reparar, está esquecendo de valorizar, entre outras cuestións. Por lo tanto, nós vamos votar a favor desta moción para que o Concello de Pontevedra, o Goberno local, abra máis a mente e sepa que hai moitísimo máis que a opción de compostar. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Abal. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas, señor alcalde.
Pois, efectivamente, facendo unha búsqueda por internet aparece Mini Punto Limpio, pero aparecen tamén máis empresas, aparte desa, que se dedican á instalación de minipuntos limpos, non é a única. Sí que hai algún dato, unhas falan de recoller 8 tipos de residuos, outra que tamén está instalando, Blipbert, que está instalando en varios concellos de Galiza, no Consorcio das Mariñas, en Silleda, fala de 7, pero o certo é que tanto unhas empresas como outras que están neste momento nunha campaña bastante intensa para facerlle chegar aos concellos a súa proposta, o que fan é un soporte publicitario. De feito, nas páxinas destas empresas ofrecen a posibilidade de facer franquicias, de abrir novas posibilidades de negocio, dada a formato que teñen eses minipuntos limpos, que realmente son uns MUPIs que se instalan na rúa con soporte publicitario, e a empresa que a instala a cambio de recoller eses residuos, pois vende a publicidade deses soportes. Aquí se dan 2 tipos de problemas. Un que é a cesión dun espazo público con fin lucrativo a unha empresa, é un contrato, polo tanto, ten que seguir un procedimento de contratación, e hai outro problema engadido. O Concello de Pontevedra ten un contrato cunha empresa con soportes publicitarios que, por certo, teñen recollida de pilas. Tamén hai outra cuestión, que sí que, efectivamente, segundo as directivas europeas, son os que venden ese tipo de produtos os responsables da súa reciclaxe. De feito, pagámolo coa factura. Moitas veces aparece na propia factura que están incluídos os costes de reciclaxe. Pero tamén é certo que a propia Unión Europea nos seus documentos establece que ao final vai ser a Administración Pública quen teña que facerse cargo, porque non estableceron os mecanismos para garantizar na directiva, para garantizar eso. E, ademais, cos novos hábitos de compra, eso aínda se complica máis, porque moitos destes produtos electrónicos, por exemplo, teñen compra online. Entón, é moi difícil que te recollan o tóner vello cando a impresora vella ou as cuestións electrónicas pequenas. Entón, sí que é certo que aquí hai un punto limpo onde se recollen todo ese tipo de residuos, pero non temos ningún problema en explorar a posibilidade de colocar estes minipuntos limpos sempre e cando sexa posible desde o punto de vista contractual, porque un contrato non é... porque se está establecendo en moitos concellos como que se chega a un acordo con alguén que xenerosamente instala un minipunto limpo. Non, é unha empresa que ten un negocio aí e, polo tanto, iso ten que ter un procedimento de contratación. Entón, a emenda que lle facemos á señora Rei sería a seguinte: aceptar o texto tal como está, pasando galego, obviamente, e poñéndolle previo análise dos servizos de contratación e patrimonio, porque estamos cedendo un uso dun espazo público con fin lucrativo e iso non é simplemente chegar a un acordo coa empresa que os coloca aí, ten que haber polo medio un procedimento de contratación. E nós temos contratada a recollida do lixo e temos contratada con outra empresa os soportes publicitarios, polo tanto, pode haber aí problemas. Se acepta a emenda, non temos ningún inconveniente en votar a favor. Se a propoñente acepta a emenda, sometes a votación o texto ampliado. Votos en contra da proposta, ningún. Abstencións, 3. Votos a favor, apróbase por maioría das concelleiras e concelleiros presentes. Pasamos ao punto número 13. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre melloras na Rúa Monte do Taco. Este sí ten informe? Sí, ten informe. Ben, pois, polo tanto, señor secretario, leo o informe da comisión. A Comisión do Pleno de Mobilidade e Infraestructuras sobre Servicios, en sesión que tuvo lugar o 5 de xuño de 2018, acordou ditaminar desfavorablemente a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre melloras nas rúas Monte do Taco. Produciuse 2 votacións, nunha primeira, votos a favor de 3 concelleiros do Partido Popular, Marea Pontevedra e do PSG-PSOE, e 3 en contra do Bloque Nacionalista Galego. Repetiuse a votación e decidiuse por voto de calidade do presidente determinando de xeito desfavorable esa moción do Grupo Municipal do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Grazas, señor secretario. Señora Val González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Ben, hoxe traemos aquí unha moción dunha rúa denominada Rúa Monte do Taco, unha zona bastante pequena da cidade, pero que tamén merecen atención tamén as pequenas zonas da cidade. Recentemente, coa recente adecentamento do denominado mal chamado o que nos din os veciños do Monte do Taco que acaba de facer o Goberno,
os veciños, xustamente detrás da reforma, teñen a praza nun estado bastante abandonado. Pódese ver na calzada, pódese ver na limpeza das beirarrúas, das zonas verdes, e tamén hai unha importantes desniveis existentes que necesitan ser arranxados urgentemente, que están provocando caídas de moitas persoas. E logo, tamén é importante suliñar que non todas as zonas da cidade poden ser tratadas do mesmo xeito, que non pode intentar homoxenizarse as mesmas características a cada barrio. Cada barrio ten unha historia, ten unha maneira propia de sentirse. En este barrio o que está a acontecer é que todos os traballadores que veñen a Pontevedra, que non teñen onde estacionar, están usando a súa praza como estacionamento. Estas son vivendas pequenas que prácticamente ninguna ten garaxe, praza de garaxe. Están sendo privados de poder usar esa praza, que é unha praza que non ten saída, simplemente é para acceder ás casas. Todos os veciños firmaron, asinaron un documento que o goberno local debe ter por escrito, firmaron os 26 veciños solicitando que se teña en conta e que o goberno estude polo menos a fórmula de que se permita o aparcamento para residentes e que tamén se cree unha praza para minusválidos, porque hai dúas parellas, dous señores maiores que realmente necesitan. Cando chegan á praza do Monte do Taco, atópase sen estacionamento algún. Estáse causando moitos problemas. Coa vontade de que o teñan en conta, pois presentamos esta moción a pleno e nada máis. Moitas grazas, señor Abal. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Bos días outra vez a todas e a todos. Moitas grazas, señor alcalde. Traía preparado unha argumentación, señor Abal, pero a verdade é que vostede deixoume planchado. Resulta que o seu novo líder está a favor do modelo de cidade e ven vostede e a dicir que pouquiño, que en algunhas zonas non, que mellor con moitos coches e non sei que. Vai ter vostede un problema, parece que vai ter un problema. De todos xeitos, mire, vamos a votar en contra desta solicitude, porque, digo solicitude porque isto é máis un rogo que unha moción, e ademais, ben puideron vostedes lembrar disto cando foi do orzamento. Vostedes non presentaron ningunha emenda. Hai que traballar con certa previsión. Non é este o xeito de atender as demandas da cidade. Si lle lembraría que, efectivamente, todos os veciños de toda a cidade, todas as veciñas e todos os veciños, teñen dereito a gozar do mesmo xeito do modelo Pontevedra. Ademais, imoslle votar en contra da moción, porque vostede aporta algunhas solucións técnicas que era casi mellor deixarlas en mans dos técnicos. Di vostede aquí que se asfalte a rúa. Home, que se asfalte a calzada ou que se dé a solución que os técnicos correspondan para que a mobilidade estea ben. E a vostede, por exemplo, nesta zona esquécenlle completamente os circuitos peonís e a circulación peonil, porque efectivamente vostede non está de acordo co modelo Pontevedra. Por lembrarlle, por exemplo, as escaleiras que conectan o Monte do Taco coa Ribeira dos Peiraos, que efectivamente, ou coa parte de abaixo do Monte do Taco, que efectivamente somos conscientes de que precisan ser atendidas. Por lo tanto, por incompleta, porque non responde ao modelo, porque este non é o xeito, imoslle votar en contra. Si estamos preocupados, e logo, en tal caso, si lle parece, falámoslo en privado, o tema desas persoas con mobilidade reducida, porque agora entendínlle que son dúas persoas maiores que non sei se poden conducir. Bueno, eso gustanos atendelo especificamente a cada unha das persoas. Si non hai máis... Señor Abal, sí, ten a palabra. Vamos a ver, o alcalde enchese a boca de falar de democratización dos espacios públicos. Estes veciños na súa propia praza non están podendo disfrutar do seu espacio público. Non están podendo acceder ás súas vivendas. Eu creo que cada caixón vostede fai o tirabuzón, doble tirabuzón, triple salto mortal, que necesita un informe técnico para decir que hai que faltar unha calzada. Bueno, cualquier argumentación vale para votar en contra. Non obstante, se vostede quere, eu acompaño, ou le vou a visitar os señores, estarán encantados de que vostede vai ali, vamos, non os dous, e lle explicamos o que aquí aconteceu, nada máis.
Grazas, señor Abal. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Popular. 11. Abstencións. Ningunha. Votos a favor. Non sei cantos. 3, e 2, 5, e 1, 6, e 5, e 6, 12. Queda aprobado por maioría. Ben, pasamos ao seguinte punto, mocións urxentes, que non hai. Control e seguimento do goberno local, dación de conta do estado de execución de ingreso e gasto do Concello dos seus organismos autónomos referidos ao segundo trimestre do 2018, dación de conta da información suministrada ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas correspondente ao segundo semestre de 2018, dación de conta dos listados que fai referencia ao artigo 4 da Lei 15/2010 de 5 de xullo, pola que se establecen medidas para a loita contra a morosidade nas operacións comerciais correspondentes ao segundo trimestre de 2018, toma de coñecemento do acordo da Xunta de Goberno Local de data 23/7 de designación de representante no Concello da Mancomunidade de Vertedoiro no Concello Escolar do CIP de Fröbel. O punto 18 está mal colocado, en fin, non existe. 19. Coñecemento de resolucións e decretos. Algúnha intervención? Preguntas. Hai dúas preguntas por escrito. Unha referente do Grupo do Partido Popular en relación á transferencia do antigo tramo da Nacional 550. Señor Abal, ten a palabra. Sí, unha pregunta tamén moi sinxela, simplemente para que non nos esquezamos de que está pendente a transferencia da titularidade do antigo tramo de Nacional 550, a altura da Ponte de Malvar, que, bueno, creo que todos os grupos sabemos de sobra o estado do mesmo, e simplemente, pois, para que nos comenten, se queren por escrito, se queren aquí, como está a tramitación, nada máis. Por escrito. Se hai un acordo plenario e a tramitación administrativa, pois la contestamos por escrito no seu momento. E hai un rogo do Partido Popular sobre a Ponte da Peralba. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Son só dúas preguntiñas que van unha ao fío da outra e que llas fago como representante do Concello no Consello Escolar. Non son preguntas, por eso, como pasou a rogos, por eso interrumpín para facer as preguntas. Teño dúas preguntas para facer e xa estaba pasando ao punto seguinte. Efectivamente. As preguntas fagoas como representante do Concello no Consello Escolar de Barcelos. O Consello Escolar pregunta se o contrato da empresa de limpeza cubre a recollida de plástico e cartón porque no cole queren poñer contenedores por planta. E, ao fío desta, preguntan se o Concello podería porlle eses contenedores pequenos ao cole en cada planta. Esas son as dúas preguntas. Carmen da Silva. O contrato tal como está neste momento de limpeza de dependencias, que é unha parte do contrato de recollida, limpeza viaria, limpeza de dependencias, desinsectación e derratización, non cubre ese servizo, o servizo de recollida, pero é unha cuestión que se pode, en interiores, non fai recollida selectiva en interiores, non vai retirar colectores de residuos en interiores, pero, bueno, é unha cousa que se pode analizar, incluso se de ser así, pois falaremos cos responsables do Servicio de Educación do Concello, coa señora Carme Fouces, porque, bueno, sería factible tamén de haber un interese en máis centros escolares, porque montar un servizo específico para un único centro escolar que supón unha ruta específica de ir a recoller, demais, se non se pode compatibilizar co actual sistema de limpeza dese centro, pois pode ser complicado, pero se estuda sen problema ningún. Moi ben. Ben, pois pasamos entón. Hai máis preguntas? Non hai máis preguntas? Pasamos ao rogo, un rogo do Partido Popular que non iba a facer. Gracias de novo, señor alcalde. Señor Abal. Sí, este é un rogo sobre o lugar da Peralba, que non vamos a entrar agora mesmo sobre o estado no que se atopa todo o lugar.
Simplemente facemos un rogo. O señor Demetrio Gómez Unqueira diría que non o podo facer porque non son técnico municipal, pero visualmente, observando a ponte que atravesa a Ría da Rigosa, se miran 5 pedras que desapareceron, que están o ponte visualmente que está deteriorado, creo que se pode facer a pregunta e non por iso estamos facendo intromisión alguna. Falábanos de 15, 17 nenos que entra autobús a zona da Peralba, autobús escolar. Polo tanto, parecenos importante, e canto antes, que se dean instruccións oportunas para que fagan unha inspección e valoren se está ben, se non está ben, as medidas que hai que tomar, nada máis. Moitas grazas, señor. Tomamos nota. A ver, señor Gómez Unqueira, breve. Este está ben, señor Aval. Vostede non propón ninguna solución. Detecta un problema e propón que se solucione. Non di como se hai que solucionar. Para iso están os enxeñeiros e as enxeñeiras. Bueno, moi ben. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, é un rogo que ten motivo en que o señor alcalde vai iniciar dentro de pouco unha viaxe para exportar o noso modelo de cidade, non? Entón, o primeiro é desexarlle unha boa viaxe e un bo regreso, non? Que regrese enteiro, non? Grazas, moitas grazas por anticipado. E tamén, como rogo, é para que, supoño que na exposición que fagan vostedes do noso modelo de cidade, irá tamén acompañada de unha reportaxe fotográfica. Non sei se será así ou non será así, pero en todo caso, eu lle rogo que se vai a facer unha reportaxe fotográfica, primeiro, non poña ninguna fotografía da rúa Cruz Gallástegui ás 5 da tarde. Porque ás 5 da tarde a rúa Cruz Gallástegui está así. Non a vexo desde aquí. Pois mire, chea de lixo pola calle. Chea de lixo pola calle. Procurarei non poñer esa fotografía. Non poña esta, a ser posible, elimine, se a ten, elimine. E a segunda tamén é que, supoño que tamén a exposición fotográfica irá a Ponte do Burgo, porque é un lugar senlleiro e tal, non? Ou non. Ou non, pero bueno, casi mellor que non vaya, porque senón igual sale el famoso elemento este que tenemos aquí, indicador, que xa nós lle dixemos, lle rogamos, fai meses que o cambiara porque non hai Dios que o entenda, e sigue no mesmo sitio. Entón, eu non sei se é responsabilidade do Concello ou non, pero en todo caso, se non é responsabilidade do Concello, lle rogo que a quen sea responsable que lle diga que o quite, porque isto non hai cristiano co entendo. Moitas Pero grazas. en todo caso, boa viaxe. Dúas cousas moi breve. Bueno, en primeiro lugar, interrumpírome cando estaba dándolle a benvida ao novo concelleiro, á corporación, pero me quedou a sensación de que non dixera nada. Dixo, bueno, benvido á corporación, desexamos, eu supoño que en nome de todos, moito éxito no teu traballo como representante dos veciños de Pontevedra, que xa o sabes, pero que sepas que é un dos traballos dos que nos podemos calquer ciudadano sentir orgullosos de intentar mellorar cada un alá coas súas ideas, non? E as súas teimas, pois, mellorar a cidade, non? En segundo lugar, comentar, este fin de semana pasado quedou campeón de España, do mundo, Óscar Graña, é o terceiro xa vez que queda campeón do mundo de maratón de larga distancia, de maratón de C2, era para que constara tamén, como hai pleno, a felicitación que lle trasladaremos de toda a corporación. E logo, simplemente unha aclaración moi pequeniña. Eu vou a ir a Foz de Iguazú, que é un concello brasileiro que está moi preto de Argentina e Paraguai, porque representantes de Foz de Iguazú estuveron aquí o ano pasado nun marco de un congreso que se chama Termatalia, de cidades termales, que se celebrou en Ourense, un congreso internacional, donde goberna o Partido Popular, como podía gobernar outra persona, pero que estes señores lle pediron a organización de vir a Pontevedra, a conocer Pontevedra. Eu, obviamente, non lle ocultei nin a Rúa Cruz Gallástegui, nin o Ponte do Burgo. Viron o que lles dou a gana. Exactamente o que lles dou a gana. Viron os gatos, viron os cans, viron absolutamente de todo, non? E despois de ver de todo, pois manifestaron xa naquel momento o seu interés en que o alcalde de Pontevedra, neste caso, outras veces invitan a un concelleiro ou a un técnico municipal, pois fose ali a charlar nese marco, que non é un congreso de mobilidade, é un congreso
a dar unha charla para distintos prefeitos da zona sobre o modelo que Pontevedra fixo neste momento. E eu sempre que vou, sempre digo, oiga, as cidades cada un ten que buscar o seu propio camiño, nós fixemos isto. Se a ustedes lles sirve de algo, pois moi ben, e se non, pois que le vamos a hacer, non? Pero o facemos con todo o cariño do mundo e creemos que iso é positivo e que iso proxecta esta cidade. Entón, eu ese certo recochineo non o entendo, non? O recochineo non entendo porque para min é un traballo máis. Eu podo asegurarlles a todos ustedes que eu me quedaba mellor aquí este fin de semana que non ir hasta o lunes alá. Pero, bueno, sería ridículo intentar explicarlo porque eu son unha persona que aparentemente non seas unha persona moi familiar. Teño netiños, teño fillos que xogan a deportes distintos, me gusta acompañalos e anda a fazer así como 20 horas para lá e 20 para cá, como que non é un tema que me agrade moito. Pero, de momento, seguirei no facendo porque creo que é unha labor importante para esta cidade, para todos os veciños desta cidade. Por lo tanto, se hai que enseñar, en Pontevedra se lle enseña, pero non estaba previsto. Non estaba previsto. E, sobre todo, o tema anterior, que decir, xa estuveron aquí vendo eso. E despois de estar aquí, donde non se lle ocultou nada, porque estuveron un día inteiro, e fixemos un completo, agora vamos a poñer xa o nome, un completo que falou cos técnicos municipales, falaron co alcalde, falaron cos concelleiros, falaron cos técnicos municipales, falaron coa xente pola rúa, falaron coa prensa, eso nós lle chamamos un completo, e despois dese completo decidiron que tiña interés para eles que o modelo de Pontevedra, que foi elaborándose ao largo destes últimos 20 anos, pois se lle dera a conocer a persoas que teñen responsabilidades políticas. Porque esta é unha cidade que ten un turismo moi ligado ás cataratas do Iguazú e a máis algunhas presas eléctricas e algunhas outras cousas, pero consideran que o mellorar a calidade urbana desa cidade e das cidades que rodean, digo, que a fará máis atractiva para buscar un turismo desestacionalizado, etc. Bueno, ao mellor están equivocados. Ao mellor están equivocados e non vale a pena que me paguen o viaxe, eu que sei. Logo podemoslle preguntar. Podemos preguntarlle, valeu a pena ou non valeu a pena, pero en todo caso saberémoslo despois. Bueno, se non hai máis cousas, bo día a todos e moitas grazas.